Non é a primeira vez que se producen este tipo de roubos de material destinado á investigación. Por este motivo, o BNG demanda da Xunta medidas que permitan a identificación e seguimento do marisco destinado a este tipo de estudos, non polo seu valor económico, senón pola súa importancia científica. Estes tipo de roubos non é a primeira vez que se producen, pasou no ano 2016, xa pasara anteriormente, e sempre son roubos de material que están servindo para investigacións que non é o valor económico deses berberechos ou da especie que sea, é o valor grande que ten en traballo e en investigación, porque en este caso, igual que no ano 2016, levaban xa máis de 2 anos investigando a martelia. Hoxe en día hai métodos como para poder identificar un marisco que se está, neste caso, insisto, o berberecho que se está dedicando á investigación e, polo tanto, nós o que lle solicitábamos en esa iniciativa é precisamente que ese tipo de material ten que estar identificado de alguna maneira, precisamente para quen, para quen vai a buscalo, o distinga perfectamente de outro tipo de material, non? A parlamentaria nacionalista lamenta que a Consellería do Mar se limitase a denunciar os feitos ante a Garda Civil e apelará á colaboración cidadá para esclarecer os feitos.